Axudarme sempre. Por xogar comigo. Comprarme xoguetes. Comprarme un bolso de sol e luna. Estar ao meu lado nos bos momentos e nos menos bos tamén. Apoiarme nos malos momentos. Porque me fas leite con galletas. Porque me fas os deberes. Porque me fas a cena. Leite con cereales. Parte con galletas. Que me haces caracol. E hacer leite con paretes. Porque me fas o almorzo. Porque xogas comigo. Porque me das bicos. Porque traballas moito. Porque me apoias sempre. Gracias por. As nais non biolóxicas por ser nais. Grazas, mamá, polo teu amor incondicional. Gracias por comprarme mis cartas de Pokémon. Gracias por levarme ao cine. Gracias por ser tan boa nai. Gracias por xogar comigo. Gracias por darme cariño. Gracias por cuidarme. Gracias por axudarme sempre. Gracias por levarme sempre a xedrez, a guitarra e este cole maravilloso. Por darme a vida. Por perdoarme e por quererme tanto. Por darme de comer. Por deixarme facer moitas cousas que quero, etc. Por levarme a fútbol. Por levarme a piano. Por deixarme ir á casa de Lucía. Por castigarme para cambiar as miñas conductas. Por esforzarte tanto traballando para cuidarme. Gracias por parirnos. Gracias por insistirme en la vida tanto en las maneras como en los estudios. Gracias por cociñar. Grazas por inculcarme o espírito de superación. Por cumprirme os meus caprichos. Grazas por traerme a este mundo. Grazas por estar aí nos malos momentos. Por demostrar cada día que non sodes o sexo débil. Porque un día como hoxe, 8 de marzo, viñemos ao mundo ti e máis eu, eu te adoro. Mamá, moitas gracias por sacrificarte tanto por nós, gracias por levantarte cedo para prepararnos as cousas para ir ao colexio, gracias porque, inda que somos maiores, segues estando aí en cada momento, e gracias porque sei que sempre vou poder contar contigo. Grazas por axudarme cada día. Grazas por axudarme cando o necesito. Gracias por estar comigo e facerme feliz. Grazas por comprarme todo o que necesito. Grazas por estar comigo neses momentos tan malos. Grazas por ensinarme o bo da vida. Grazas por apoiarme sempre. Grazas por darme todo o amor. Grazas por cuidarme sempre. Grazas por darme de comer. Grazas por facer que cada día sea mellor co anterior. Grazas por coidarme cada día que me levante, que saia cunha sonrisa. Grazas por quererme día a día. Grazas por todo o que fixeche por min. Grazas por querernos como somos. Por axudarme cando sempre estou mal e nos momentos malos da miña vida. Gracias á miña avoa por estar aí nos bos e nos malos momentos. Grazas por darme a vida. Grazas por defenderme. Grazas por estar nos momentos bos e malos. Grazas por ser como eres. Grazas por axudarme nos momentos difíciles. Gracias por haber estado 20 años comigo. Gracias por darme tanto e pedirme tan pouco. Gracias por levarme ao médico cada vez que estuve enfermo. Gracias por axudarme nos estudios. Gracias por quererme. Grazas a todas as mulleres que loitaron para que hoxe todas podamos votar. Gracias, avoa, por darme tantos exemplos de ser boa persoa e cuidarme tanto. Grazas por aguantarnos. Grazas, avoa, por enseñarme todo o que sabes e cuidarme moito. Gracias por apoiarme e estar sempre xunto a min. Grazas por valorarme. Grazas por perdoarme tantas cousas malas que fixen. Gracias por todo. Gracias por cuidarme. Gracias, mamá, por aguantarme cando o necesitaba. Avoa, mamá, gracias por darme parte da vosa vida para facer a miña feliz. Grazas por abrirnos o camiño para poder facer deporte. Gracias, mamá, por quererme, cuidarme e aguantarme. Gracias, avoa, por cuidarme dende sempre. Gracias, mamá, por aguantarme todos os días. Axudarme día a día. Gracias, mamá, por ser o pilar da miña vida. Gracias, mamá, por darme vida. Gracias, mamá, por quererme e ser un referente na miña vida. Gracias por estar todos os días ao meu lado. Gracias, mamá, por axudarme en todo o que necesite. Gracias, mamá, por axudarme en todo o que podes. Gracias por ser únicas. Grazas por cuidarme. Grazas por axudarme nos momentos malos e bos. Grazas por traerme ao mundo. Gracias por darme ánimos en cualquier ocasión. Grazas a miña nai por todo o frío que pasou traballando no mar para darme a min e aos meus irmáns todo o que nos deu. Grazas por facerme sentir alegría nos momentos que eu necesitaba ou totalmente non. Grazas por axudarme cando necesitaba. Grazas por ser tan todas. A miña nai por adicarme unha sonrisa todos os días. Grazas á miña nai por todas as cousas que non me dá tempo a dicir agora neste momento. Eu quero darlle as grazas a Emma e á súa nai, pois polo moito agarimo que me dan todos os días. Grazas por os 34 anos que levo coa miña muller, que me ten aguantado todo este tempo, a veces con moita razón e con moita paciencia. Grazas. Gracias a mi hija por enseñarme muchas cosas, entre ellas lo que es el feminismo, que no es una segregación, es una igualdad. Gracias a todas esas mulleres valientes e loitadoras que non se deixan amedrentar por unha sociedade patriarcal e machista. Gracias ás mulleres traballadoras e ás nais, a todas as nais por estar aí cando se necesita. Gracias a miña mai por traerme ao mundo este día do Día da Muller Traballadora, por eso saín eu tan traballadora. Gracias, la persona que me hizo salir adelante por mí misma. Gracias a todas as mulleres xóvenes como a min que loitamos por saír adiante. Gracias por contar cas nosas nais para que nos axudaran. Gracias a miña nai polos seus consellos. Gracias a todas as mulleres, inda que sempre estuvemos en inferioridade de condicións, seguimos aguantando e loitando polos nosos dereitos. Grazas, avoas, nais, fillas, irmáns, amigas e mulleres todas, por saber escribir a historia con tinta indeleble, por deixar a vosa pegada nas nosas vidas. A todas as que tentan conciliar a súa vida laboral e familiar, a todas as nais que demostran cada día ser grandes mulleres e incansables traballadoras, que se deixan a pel tanto fóra como dentro da casa para sacar adiante os seus fillos e a súa familia. Desde aquí, o noso sincero agradecemento polo esforzo que facedes día tras día. Grazas, porque sodes unhas loitadoras, capaces de poñer un sorriso nos momentos amargos. Sodes valentes porque vos enfrontades aos obstáculos da vida coa cabeza moi alta. Soñadoras porque non parades ata conseguir o anhelado. Heroínas porque vos crecedes ante a adversidade. Cabezotas a veces tamén. Intelixentes, abertas ao diálogo, pero sobre todo fermosas por dentro e por fóra.